Era visto. Puscas adestrador. Non sei se vos teño comentado xa que agora ao Concello levan uns rapaces novos. Son así algo melenudos e con tatuaxes. Pero, cuidado, son boa xente, Agora, moita experiencia no que é a gestión non teñen. E meten a pata nalgúnha fochanca de vez en cando. Pero que idea é esa, home? Que se lle pode ocorrer unha barbaridade tan grande? Non me digas. Home, Puscas, tampouco vexo que sexa para tanto. Pero ti tate calado, Lino. Ti que entenderás disto, entendes? Este tema queda che grande, home. Este tema queda che inmenso, entendes? Ti hai temas que non ten nin puñetera idea, entón tate calado. Vou resumir o conto porque se cadra a indignación de Puscas igual vos despista un pouco. O tema é que o Concello vai inaugurar unha escola de fútbol para rapaces piquiriños, sí. Ata van ter equipo nunha categoría que se chama pre-benxamíns. Pero vamos a ver. O fútbol é unha cousa moi seria, entendes? Ten os seus tempos e as súas normas non escritas. Primeiro, teñenche que sair pelos ali abaixo. E despois, cando empezas a fumar, aí é o momento de empezar a practicar fútbol. Vale, moi ben, Puscas. Eso era antes. Vale, moi ben. Pero é que agora van xogar nenos pequeniños. Entendes? Xa sei que é unha novidade, pero é que tampouco é para poñeres así, non é ninguna traxedia. Moi ben. Ti tamén, Moncho. Per que vergonza? Se sodes un renegados. Pero quen se lle ocurre ensinarlle fútbol a esas criaturas inocentes, home? Son estúpidos se lle pode escurrir eso. Vamos a ver, que van ter clases de como escupirlle a un contrario. Ou de como acordarse da nai do árbitro. Vamos a ver, home, vamos a ver. Que tipo de imbécil se lle pode ocurrir unha idea así? Sí, casa Puscas, diga aí. Son eu, sí. Ajá, sí. Sí, claro, sí. Era o alcalde en persoa, carallo. Ofreceulle a Puscas ser o adestrador xefe do novo equipo de pre-benxamíns do Sporting Lameiro. Manda carallo, Eu pensei que ia estoupar coeira, pero... Tre, veña, sí, señores. Oxe é un gran día, este viño vai por conta da casa, Puscas adestrador de fútbol. Se meu pai me vise, estaría orgulloso de min. Vamos a ver, Puscas, si ti estabas dicindo que hai un minuto... Cala a boca, Lino, cala a boca. Estaba dicindo que este asunto quedache grande, vale? Xa está. Bebe calado, ande, se non vai fazer o reparto. Veña, saúde. Veña, levantar copas. Puscas leva xa un par de días adestrando aos rapaces. Moi ao seu pesar, tivo que aceptar facelo nun pabillón coberto porque morrían os rapaces con frío, carallo. Eso sí, dos seus métodos non di nin chío, aínda que xa están empezando a chegar rumores. Veña, Elvira, veña, non exaxeres, anda. Non exaxero nada, Moncho. Dixérono no súper que os rapaces deixaron de comer e que teñen pesadelos polas noites. Pois que estarán cas medras, dando estirón. As nais din que o teñen atemorizados aos nenos. Veña, Elvira, veña, por favor, é o único que vai aprender a xogar ao fútbol. Diso nada. Sei que trata os cativos de usted e que lles fai contestarlle señor, sí, señor. Bueno, pois ese é unha homenaxe toda a vida a Luis Aragonés. Bueno, iso non sei quen é. Pero digoche unha cousa, co tolo que está Puscas, calquera día vai haber unha desgracia. O fútbol é un universo complexo e bastante alleo ao carácter práctico das mulleres. Seguro que as nais estaban exaxerando. Pero ainda así, non estaba de máis averiguar algún detalle do estilo de Puscas como adestrador. Cando defendamos, temos que ser como a can rabioso. Morder e non soltar. Morder e non soltar. E cando ataquemos, temos que ser como víboras. Picar e marchar. Picar e marchar. Vale, Mourinho, vale, pero eso dirás yo con cariño, non con boas palabras. Mira que non teñen nin 6 anos, carallo. Os anos que teñen ben entenden. E o que non entenda, colgámoslo 10 minutos. Boca abaixo. Como que corre? Como a corda que temos no final. Como rin os compañeiros. A verdad que teñen mala uva os cabros. Para que vos vou mentir? As explicacións de Puscas non me convenceron alá moito. E as noticias sobre as consecuencias dos seus métodos a cada paso eran máis inquietantes. Pois dos rapaces que adestra Puscas non veo a escola ningún en toda a semana. Debe non coñer gripe. Sí, gripe. Meu pobre, o que pasa é que están traumatizados. Ai, sí, pero o que veu foi braixiño. Pero tiveron que mandar para casa porque, claro, non podía falar, tremían as más e non paraba de chorar. Pero que lle daron a chea de pastillas para poder metelo na ambulancia. Criaturas. Xa a culpa é de quen lles mete nas masas ese psicópata de Puscas. Moncho, tens que falar... Xa. Vou falar con ele.
Pero vamos a ver, home, pero desde cando lle importa a alguén se Maradona ten ou non ten o bachiller? Pero estamos falando de fútbol ou de que estamos falando? E logo Messi que é licenciado en Filología e Letras, ou que? Pero que Messi nen que carallos, Puskas, que estamos falando de nenos de 6 anos, tranquila, a escola, digo eu. Pois teñen toda a vida por diante para ir á escola. Pero nós temos un partido domingo contra os cabronazos do Atlético Vimianzo. Sabedes o que significa eso? Sabedes o que significa? Significa que é un partido de fútbol, máis nada, Puskas. Pero non seis ignorante, Moncho, non seis ignorante, por favor. Non é un partido de fútbol, é o primeiro partido, entende? E cando acabemos con eses desgraciados, cando lles gañemos, virán todos os que me critican arrastrándose a pedirme perdón. Queres saber a miña opinión? E carabo! Que te vou colgar aí, a próxima palabra que digas vale decir colgado do teito, entende? Bebe acá. Nun principio tiña pensado asistir ao partido, pero como era ás 10 da mañá non me deu tempo a espertar. Foi imposible. En todo caso, os que foron ao partido contan que foi un espectáculo dos que non se esquecen facilmente. Eran salvaxes, Moncho, daban medo. Mira, estamos falando de rapaces que aínda non fixeron a primeira comunión, coño. Nin a van facer nunca, Moncho. A metade deles teñen gañado o inferno de por vida. Tiñes que ver como mallaban o outro equipo. E cando o árbitro os quixo parar, foron a por el. E Puskas que dicía? Puskas animaba os cuns berros que rompían a alma, cheos de blasfemias. A metade do segundo tempo, levou no preso a Garda Civil. E como quedaron ao final? Como quedou quen? Quen vai ser o partido? Pero ti, estouche dicindo que os servizos sociais van levar a metade dos rapaces de Lameiro, que outros andan perdidos polo monte, que hai un árbitro ferido por mordiscos, e ti preguntasme por onde quedaron. E para ti és idiota perdido, Moncho, és idiota. Era por facerme unha idea completa do asunto. Puskas estivo un par de horiñas no calabozo. Bueno, pues xa está de volta no bar, Por certo, o resultado do partido foi 0-0. Un resultado que, segundo Puskas, abre as portas á esperanza. O que non sabe ainda Puskas é que o seu posto está en perigo. Os fillos da miña curmá levan 2 horas chorando sen parar. E quedaron sen fala. Mesmo non volven falar nunca máis. E todo por qué? Pola tolería dun descerebrado que converteu os nosos fillos en bestas salvaxes. Eu digo de ir por el. Eu digo ollo por ollo e dente por dente. Morte a Puskas! Todos os hooligans do mundo, todiños, tiveron nai. Pois agora, imaginades a todas xuntas moi cabreadas. Rite ti de Sálvame da Luz. Terrible. Moito peor que os ultrasur, Moncho. Moito peor, sabes? Non me queimaron o local de milagre. Gracias a Lino que empezou a recitar non sei que carallada dos dereitos humanos. Pararon. Que animais. Ai, Dios mío, que botellazos, patadas, puñetazos, de todo. Se esa agresividade utilizaran no campo éramos campeóns de liga, seguro. Que forza da natureza. Ai, Lino. Tranquilo, Puskas, hai 4 coches da Garda Civil acordoando a zona. Pero polo ambiente que vexo, eu recomendaría non sei. Bueno, por logo estamos ben aquí. Oye, e vas seguir adestrando? Botáronme. Claro, cando as cousas se complican, o primeiro que cae sempre é o adestrador. É a lei do fútbol. Que me vas contar? Lotina, Paco Herrera, Caparrós. Sí. A ver, veña, va. Con Puskas xa fora de xogo, as nais chegaron á conclusión, pro meu humilde gusto algo arriscada, de poñer o equipo de fútbol nas mans dunha muller. De quen? Nin idea. Non se preocupe, señora, sí. Para min é unha honra, claro. Si ademais deixa os nenos si en moi boas mans. Ben, adeus. Por fin o meu propio exército. Os tercios de Flandes van parecer un campamento de verán ao lado do meu equipo. Prepárate, Mouriño, prepárate. Vaste cagar pola pata abaixo. Kevin Superheroe. É tan bonita a música tradicional galega tipo Jordi Dan, Así é todo, eu non sei que esperan a darlle o día das letras galegas ao negriño de Bonnie, Que foi iso? E que ia ser?
Outro golpe de Kevin co quad. O tipo sae a 3-4 por semana, criatura. Papá, mamá, yo estuve ben, pero isto que queda do quad, siniestro total. Pero tranquilo, sei que eu estou ben, de verdade, Que fixeches desta vez? Tentaches conducir sin mans? Pues, por favor, mamá, que iso xa está superado, que non son un crío, Só estaba facendo uns pinchacarneiros cos ollos pechados e claro, pois que agora poñen os postes a luz onde non nos teñen que poñer, claro, estou ben, pero eu estou ben, de verdade que estou ben. A verdade é que non sabemos como fai, pero cada golpes que ten levado o tipo aínda nunca lle pasou nada. Nin cando lle caeu o alcoholitro aquel enriba porque o estaba cortando, pero do seu lado. Hola, caeu un bocadito, máis galego imposible, pero eu estou ben, Oi. Nin cando colleu un cable de alta tensión. Pareceume boa idea tocar un cable pelado xusto sair da piscina, pero estou ben, de verdade, Oi. Nin sequera cando levou unha couce dun cabalo na cabeza. Hola. Vaya couce, pero quen contaba con que o cabalo non lle gustase que lle tirasen do rabo, O teu Kevin ten un historial de calamidades impresionantes. Como daquela vez que se tirou a piscina e só sabía bucear e non nadar. Ou aquela vez que apostou con Milucho a ver quen batía máis forte na cabeza do outro, Cun pau. Aquelo sí que foi bonito de ver. Para que despois falen da xente nova, Dá gusto ver a rapazada facendo cousas sás e diferentes a andar todo o día no botellón. E non te extraña que nunca lle pasase nada. Iso sí, polo menos nunca quedou peor de como é habitualmente. Tal cual como se tuvera superpoderes. Pois eu non o descartaría, Superpoderes, como Schwarzenegger ou Angela Merkel. Vou che dicir unha cousa, Moncho. O teu Kevin igual ten máis superpoderes que Batman, que sempre andaba a sufrir e a levalas de todos lados. Deille voltas á idea e, por suposto, non o descartei. Había que falalo co afectado. Hola, nené. Mira unha cousa. Ti non che parece raro que nunca che pasara nada con tanto golpe como levaches na vida? Ai, pois sí, parece que sí que é raro, pero é que nunca me parei a pensarlo. Tu nai di que tes un anxo da garda. Eu prefiro non meter a teoloxía neste asunto. Eu máis ben creo que nesta familia facemos cousas extraordinarias. Mira que maneira ten teu pai de comer churrasco e beber viño por relento da depusca. Ese é un don, é un superpoder. Xa, pero de onde saquei o meu superpoder? Pois non sei. A mí igual daquela vez que caíches na poza de recollida. Ali vai parar toda canta merda e refugallo contaminante hai. Ai, pois iso pode ser. Claro, iso é o que lle dá unha explicación lógica e científica. Pois, papá, pois si teño superpoderes como os superheróis dos cómics, pois terei que empregalos para facer o ben. Papá, tens que axudarme. Mirad pa aquí. Comprei no Chino Yun. Isto aquí non é L por lameiro, é L de aprendiz. É que está aprendendo a ser superherói. Claro. Agora tiña que facer cousas de superherói. E en lameiro sobran as oportunidades. Pois quedou a porta da cociña atrancada. Sabes, debe ser cousa que se atorou pola graxa ou algo. Non a ver como amaño. Porque eu empurro e nada. Deixou da miña man. Sei eu quen che vai amañar isto. Era o propio para a estrella de Superlameiro. Veña, nené, lúcete. Non sei de que me fala, señor. Non o coñezo de nada. Por favor, papá, fai o favor de non desvelar a miña personalidade secreta, vale? Ven, allá vou. Xa veredes que non é capaz de abrila. Se fomos 3 homes a empurrar e nada de nada. Que bárbaro! Que non, me abre uno, que cabeza. Xa está. Grazas, señor. Quere tomar algo que invita a casa? Non fai falla, non podo tomar mentre estou de servicio, pero facedlo o favor de chamarme Superlameiro. Ui, pero que ben, que vexo pasariños e estrelas. Bueno, Malto, Verás, rapaz, é que teño que desfacerme destes palitos de cangrejo que
pode que estean un pouco caducados. Un pouco. Tiñan os vermes como puños. Que cala, de que lado estás? Ben, pois non pasa nada, irenos tirar. Como que tirar? Non dixo nada. O que tens que facer é pagarmos e papalos. Non és un superhéroe? Sí. Toma. Ben, aí tes. Non sei a que me lembra, Super Lameiro. Fásteme moi familiar, como unha persoa moi cercana a min. Non sei, muller, serán suposicións túas. E hai outra cousa. Cando estás ti, nunca está Kevin. Claro. Como non me decatei antes? Dime a verdade. Mira, Jessie, eu creo que o mellor para ti é que non saibas a verdade. A verdade é que ti e Kevin sodes moi diferentes, porque nunca ocupades a mesma posición na dimensión espazo-tempo. A ver, Super Lameiro, remata dunha vez cos palitos. Teño aí unha caixa de tomates de hai 4 meses que tes que papalos tamén. Tiveron que facerlle 3 lavados de estómago. A saber o que lle pasaría se non chega a ter superpoderes. Ata eu lle atopei utilidade de todo este asunto. Nada, sigue sin verse. Agora, move así. Nada, perdeuse outra vez. Ai, perfecto. Ei, non te movas, estate quieto aí. Ai, perfecto. Niquelado. Ai, se subín o piano de cola pola escaleira. Moi ben, Super Lameiro. Pois agora vas ir darlle de comer aos cans e limpar as cortes. Pero eses cans non atacarán a quen non coñecen, non? Son un pouco xoguetóns, pero iso non é nada para ti, Super Lameiro. Vale, vou. Vai. Ai, pobre imbécil. Mamá, non nos pasaríamos un pouco. Esos cans levan 2 semanas sen comer. É o que me estou rindo, Anselmito, é o que me estou rindo. Que está pasando aí, pues? Teño aí a Super Lameiro, cardenosiñas no váter. O que pasa que andan doentes e non me deixaban entrar a limpalo, por eso está él. Maravilla ter un superheroe, Lameiro, criaturiña, como están a por? Cuidado que non te mordan, que podes coller a raiva. Bueno, igual ahora xa é tarde para avisarlo, non? Acabou no hospital varias veces. Pero ao final o tipo levou a cabo todos os seus cometidos. A cousa ia ben, pero de súpeto todo se torceu. Era moi visto do noso señor. Nene, había que mirar de cobrar unha pensión ou unha paga, ou que che deran unha subvención por superheroe. Na deputación dan moitas, por cousas así raras. Mira, sí. Kevin, chamaron do instituto. Que é iso que din que hai unha semana que non vas por el? Bueno, mamá, non teño tempo para esas caralladas. Teño que empregar os meus superpoderes para facer o ben. Superpoderes, nin que superpoderes. E quita os Kijama ese, como te vexen as do super, van a empezar a falar, Adí, mamá, por favor, díxate de parvadas. Non me obrigues a que empregue os meus superpoderes contra ti, Que vas a empregar contra Os min? meus superpoderes! O que vas a empregar contra min, mamá? Lo tengo e non te vixe superpoderes contra min, desgraciado. Pero vamos a los superpoderes. Feio vivo. Todos os superheróis teñen un punto débil. E Elvira resultouse la kriptonita de Kevin. Acabou cos seus superpoderes dun xeito radical. Meu pobre. E así, amigos, foi como rematou esta historia de Super Lameiro. Pero eu gañei algo, Sí. Nunca vira a miña Elvira vestida de supervillana. Aí che vou, miña malvada, aí che vou. Bar Carmucha. Desde que hai que nos coñecemos, e xa van alá uns aniños, mirade que non vos terei contado peripecias e comedias de todo tipo. Pois ilusionante como esta ningunha. Empezou todo con nocturnidade e cunha sorpresa tremebunda. Ocho! Mira que hora é, eu preocupado por ti que levo 3 horas sin pegar. Ai, un bistec! Pero de onde ves así, criatura, de onde ves? Fai un bistec con patata!
ven aquí, campeón. Pero ti parece normal. Te que Viña chea como a Cuba condenada. Cheiraba a viño que corrompía. Que vergonza máis grande. Pois o máis raro non foi iso, Non, manda carallo. O raro veu cando empezou a contar os detalles da aventura. Ai, Monchiño, por favor, eu conto xo que queiras, pero non berres polo que máis queiras no mundo. Vale, falo baixiño. Pero dime onde estiveches onte que me tes preocupado. Na de Carmucha. Pero mira, ti pensas que eu son Kevin ou que? Que son gilipollas? A ver, a tenda de Carmucha é unha tenda inocente e ti ben se notaba que viñas de outro sitio. Carmucha puxo unha villa de vermú na tenda. Pero como que puxo unha villa? Por favor, Chopino, Monchiño, non me berres máis. Pero como non che vou berrar, criatura? Como non che vou berrar se me estás dicindo que puxo un bar, Carmucha? En un bar, algo así. Ti pides media dúcia de ovos e logo un vermú. 2 kilos de patacas e un vermú. Grelos e vermú. Garbanzos e vermú. 2 cartos de leite e vermú. E onte tiña a compra da semana, Moncho. Seguro que algún de vos pensará, bueno, é que? Que pasa? Que problema hai? Carmucha está no seu dereito de montar o que queira, o que lle pete na súa tenda, non? Pois non, error. Xa vai sendo hora de que saibades como funcionan certos mecanismos na vida laboral de Lameiro, na pirámide socioeconómica deste pobo. Como que non teño dereito? Eu? Entón son eu que non ten dereito. Non tens dereito a queimar a tenda, Pusca. Ah, non, ten dereito ela a montar un bar, así, sin permiso, sin licencia. Así avisar, carallo. Su señoría. Sí, ela así, ten permiso. O que vio fazer é queimala. A ver, Pusca, tranquila, un pouco de tranquilidade. Por favor, eu non creo que montara un bar. Sinceramente, pois eu que sei, chantaría un barrilete deste de vermú para invitar as clientas cando van facer a compra, non máis. Eu non lle vexo tanto drama. Ah, non lle ves? Ti non lle ves porque estás certo. Tamén cando eu Mourinho para o Madrid, eu xa che vexei o que iba a pasar. E ti non o vías. Anda, deixademe, que vou poñer a foto dos callos ao lume. Que calquera día montan un bar, unha taberna, e poñense a dar tapas nos tancos. Maravilla. Vaya país, que del gobierno de país. Que facía falta que era unha ferra outra vez e limpar todo este mundo. Concho, tes que ir por de Carmucha. Digo che que é unha maravilla. Como? Xa fuches? Por o reparto non me quedou outro. Pero seguro che que paga a pena, Un ambiente, un clima agradable, un saber estar. Non é esta merda, Antes de que Lino dixera nada, xa tiña idea eu de ir investigar sobre o propio terreo. Sí, son así, un adiantado ao meu tempo. Método científico, experimentación. Carallo, Marcial, andas á xaneira. Monchiño, Que tal, Carmen? benvido. Que hai? Queres algo? Algo de que? Algo en plan 100 gramos de mortadela ou algo como un Cuba Libre? Pois mira, o que ti queiras. Tanto che poño a mortadela como o cubata. Jaja, así que montaches un bar, Non tanto, Non tanto. Digamos que ofrezo a miña clientela a posibilidade de tomar un pisco labis mentres pensan a compra que van levar. Bico lápiz, sí. Pois a mí, mira, a mí pon un chisme de ron logo, pero cárgalle ben ao ron que teño que levar ou chopes ou mortadela fina e teño que pensar, deliberar un pouco. Será por tempo. Pensa o que queiras. Elvira, a que non sabes onde estou? A min gustoume as tabernas tipo Serrín e Dominó. E Elvira é máis amiga das cafeterías Menta Poleo. Pero non me dixades por qué. A tenda de Carmucha conxuga eses dous mundos perfectamente. Un bar no que homes e mulleres poden convivir. De verdade, unha maravilla. Non sabedes que tan ben o pasamos. ¡Azúcar! ¡Arriba, xa era hora, Que non hai nada a pasear. Mal como ver, menos mal que non está mamá, porque senón... Hola, Kevin José! A ver, que non hai nada a decir, aí teño fame, mamá. Nene, hoxe tiro unha cousa. Pocho, déixame a min. Kevin José, fainos un filete! Devórame outra vez! Devórame outra vez! Solo te pido. O Tenda Bar Carmucha inaugurou unha época dourada na hostelería de Lameiro. Pero claro, estes aires frescos non lle sentaron ben a todo o mundo. Lástima.
Pois tiña razón, Lino. Os tempos de prenderlle lume aos inimigos son cousas do pasado. Menos os da choupana, claro. Normal. Ai, pois alégrome ben, Puscas, de que por unha vez na vida tomes a decisión correcta. Unha convivencia pacífica tampouco era tan difícil. No, por mí non vai haber problema, A ver o que pensa ela. Ela ha de estar encantada de non jarrear contigo. Ai, diluti, xa veremos a ver. Hola, perdoad un momento, rapaz. Que tal, Carmiña Remedios, como estades? Aquí tes o deterxente que me pedixe a metade de prezo que ana de Carmucha, vale? E o resto de cousas, chabón, e ademais de levar 400 gramos de palitos de cangrejo, gentileza da casa, vale? Non saca a carteira, xa punto, non hai problema, paja cambio, pues. Non hai problema. Nada, lembrade sempre, tenda Casa Puscas, garantía de calidade, rapaza. Que faz, Puscas? Como que fago? Vou vender todo o que poida do que hai no Eroskis. Vou vender todo o que poida. Vais enterar a la harta esa de mí. Pero non quedáramos en que non ia haber guerra. Esta outra cousa, Moncho. Este é outro tipo de guerra, entendes? É unha guerra comercial, diferente. Verdade, Lino? Home, diferente sí que é. Mellor isto que unha guerra convencional, hombre. Perdón. Hola, bar, tenda, Casa Puscas, dígame. Non me digas máis. Carmucha. Agora sei que quere pactar. Que decides? Levarei a lata de gasolina por se me fai falta, por se as caso. Bo, pero unha vez que estaba eu de acordo con Carmucha nalgo, xa verás como vai Puscas e os caralla todo. Se non escoitamos a sirena dos bombeiros, ainda é bo sinal. Moncho! Aí o tes, a ver se non trae arrastro o cadáver de Carmucha. Pasa, Puscas, pasa! Hombre, traxemos un detalle. Buenas noites, familia. Un momento, é Carmucha? Non está Carmucha? Sorpresa! Buenas noites, Monchiño. Pero como vides? Pois, eso ten fácil a maño, Fainos un filete. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. O episodio non tivo continuidade ninguna. É máis, os detalles quedaron ocultos para sempre. Nin Puscas nin Carmucha dixeron unha palabra sobre o que pasou aquela noite na primeira e única tenda bar da historia de Lameiro. Nada. Que non insistades, que non vos vou contar nada, que eu son un cabaleiro e Carmucha é unha dama. Xa, pero... O borroce ou non o borroce, Só tes que dicir si ou non coa cabeza, Puscas. E dalle. O único que vos podo contar é que Carmucha vai seguir sendo feliz despachando e eu vou seguir sendo feliz atendéndovos aquí, detrás desta barra. Ata aquí podo ler. Oiche, Puscas, non che quedará por aí algún palito de cangrejo? Algún queda. Pero unha cousa, isto que non saia daqui, Vale. Están ainda medio conxelados, pero non teñen dúda ninguna. Prove. E así foi como Puscas deixou de vender deterxente e Carmucha deixou de vender vermú. Pero, sobre todo, así foi como eu seguín preferindo as tabernas e Elvira seguiu preferindo as cafeterías, ata que ocorra outro milagre que nos xunte. Que Deus queira que sexa pronto.